Visitar a casa de Francisco Martínez non deixa a ninguén indiferente. Este veciño de Ribadumia pode presumir de ter no seu propio fogar un Belén o que non lle falta detalle. O nacemento, ademais, nunca deixa de medrar. Este ano incorporoulle varias novidades, todas elas cun movimento propio. É o caso deste completo ceo. E puxen o sol andando, e puxen a estrella polar andando, e a mala luna andando, e cando se mete, eso se apaga todo. E cando sale a luna, mala a estrella, pois se poñen as estrellas no ceo, como é normal, de noite. Outra das novidades é este batallón de soldados que desfila por diante do castelo de Herodes. Metinlle os soldados andando en circulación, antes tiños, pero estaban estáticos. E agora, pois, decidín metelos en circulación. Para chegar ata aquí, Francisco leva traballando todo o ano. Pois eu, primeiramente, como agora, estou sentado nunha mesa e me poño a romper a cabeza sobre un papel. E depois sobre o papel borro, fago a lápiz, vou borrando, sacando, poñendo, hasta que o chego máis ou menos a un justo meu que poño. E depois transmito a realidade. E como isto é un traballo de longo percorrido, na súa cabeza xa comezou a maquinar ideas para o ano que ven. A súa intención é facer unha gran ampliación. O ano que ven, pois penso ampliar unha ampliación aproximadamente sobre 5 metros cuadrados máis. O ancho da maqueta que hai, ampliálo, cambiar cousas e todo eso, facer outro muro de suspensión para poder facer unha ampliación, porque non quero que sea plano. O traballo de todo o ano de Francisco vese recompensado polas numerosas visitas que recibe agora neste tempo de Nadal. Ata aquí achéganse veciños e curiosos prácticamente a diario. E ayer veu xente, eran as 8 da tarde. As 8, bueno, da tarde, por decir algo, pero era a noite. Veu xente. Entonces, como o domingo eran as 7, o domingo pasada viñeron 13 personas. Eran as 7 da tarde tamén, así que aquí está prácticamente aberto para todo o mundo que queira vir. Así que Francisco aproveita as cámaras de Canal Rías Baixas para facer un convite a todos os nosos espectadores para que se acheguen ata a súa casa. Aquí agarda por vostedes para amosarles con orgullo o seu Belén.